O atrio da Catedral de Lugo, lugar no que confluen os tres patrimonio da humanidade de Lugo, dará cubillo a terceira edición de Lucus in Vino Veritas, feira vitivinícola na que o vindeiro sábado participarán máis dunha vintena de adegas de toda a península. A deputada de promoción do territorio e turismo, Pilar García Porto, participou este mércores na presentación oficial do evento o que a deputación de Lugo achega 2.000 euros. Un apoio que se enmarca, segundo Sinaloa, no modelo de promoción do territorio a través dun turismo de calidade, de experiencia, sostible e non masificado que impulsa a institución provincial. Este ano participan Viños da Ribeira Sacra e de Negueira de Muñiz xunto a outras zonas de Galicia e por vez primeira xunto a unha adega de Portugal. Tamén, como novidade, terá lugar unha conferencia dirixida aos profesionais do sector.